Número 3. Ao mesmo tempo exploro a terra, piso e apálpoa, a súa consistencia na tona, cando non trae nada máis consigo que a terra fina. Apálpoa, sopésoa e texturízoa apertándoa. Piso cos dous pés a un tempo, pero sen saltar. Calco despois con un e co outro, alternando a forza que non repetíndoa. Cando coas maus a aperto, fago de cada presa de terra unha forma dunha nube ou prémoa entre as dúas e fago unha manta á que lle gravo un animal. Cando nube, doulle formas e fago nubes con terra en figuras de animais. Cando fago mantas, estampolle un relevo dun animal. Manta e animal, nube e animal, son todo o mesmo. A forma e o estampado son nube, unha presada collida na mau apertada. Thank you.